patrimonio natural, enormemente agredido primeiro por la proliferación de macrogranxas contaminantes, por muiños eólicos en control para beneficio de multinacionais e corporacións eléctricas cuxo beneficio vai directamente fora do país, polo monocultivo do eucalipto que está a destruir o ecosistema natural con gravísimas consecuencias, como vemos cada ano cos incendios, e que pode acabar de chegar a instalarse Altri con numerosas empresas de terra e mar, con ríos e industrias que están a producir riqueza dende o corazón de Galiza até o mar de Arousa. Non pode haber progreso se non se coñece, cuida e respeta o pasado. Amar, sentir orgullo dos nosos ancestros e do coñecemento cultural que herdamos é a maior garantía para unha evolución cara a un mundo máis humano e solidario, sustentável e democrático e xusto. A Tasca do Liño de Insua apréndenos cada ano que a supervivencia da nosa nación susténtase no colectivo, no traballo comunal e solidario, na alegría das cántigas e no apoio mutuo, todo o contrario ao individualismo que nos invade como modelo social e que só conduce á miseria moral. Cada ano, e van 17 edicións, Insua convértese nunha illa, unha Insua de felicidade que nos carga de fachenda e admiración por estas mulleres e as súas familias, sabedores de que aínda temos, en lugares pequenos da nosa xeografía, aldeas celtas que resisten os embates dunha sociedade invasora, agresiva e idiotizante, da que só nos podemos salvar se bebemos da marmita do cacho. Como bebían as Teris e o Belis para resistir na aldea gala o acoso do Imperio Romano. Probade o cacho e saberedes por que as mulleres de Insua son superheroínas. Dicía hai uns días o artista e poeta amigo Tono Correa Corredoira que Galiza ten vocación de paraíso. E leva razón, aínda que tamén é certo que hai políticas empeñadas en castrar esa vocación. O rural galego, cos seus montes e pragas, cos seus prados e ríos, coas súas costumes e tradicións, conforman unha parte importante dese paraíso que non podemos deixar morrer. O campo galego precisa de xente nova que dende lugares como Insua poda traballar e vivir con todas as comodidades e adiantos tecnolóxicos que iso require. Investimentos que cheguen a quen vive no rural e non só a multinacionais que só nos vexan como un lugar de negocios rendível para os seus intereses e absolutamente desconectados da realidade do país, aproveitando recursos e potencialidades para mellor beneficio de inversores non galegos. A cultura, o turismo cultural e etnográfico, as tradicións, a artesanía, o agro, o sector gandeiro e forestal, as industrias transformadoras de produtos propios, poden xerar empresa, xerar industria e criar emprego e riqueza, identidade e valor engadido. Non somos un país pobre. Somos ricos en materia prima, en patrimonio e en creatividade, como se está a ver coas nosas artes, o noso cinema, a nosa literatura e investigación, un país cheo de capacidades. Toda esa potencialidade só require das sinerxias e vontade e os recursos volcados polos poderes públicos para que tanto amor polo país leve a converter a Galiza, de feito, no verdadeiro paraíso, o mellor lugar do mundo para vivir as xeracións que nos sucedan. Queda moito camiño por diante para andar, mas estou certo de que eventos como a Tasca do Liño contribúen a tomar conciencia do importante que é preservar esas manifestacións etnográficas e que non queden convertidas únicamente en expresións museísticas ou unha festa anual, senón no motor de actividade que multiplique a súa existencia e chegue á xente máis nova, e para iso é necesario o apoio decidido das institucións públicas, a colaboración de empresas privadas, e que os e as cidadáns apostemos pola calidade duns tecidos inigualáveis por parte de ningunha multinacional da moda, porque a Tasca do Liño non está suxeita a modas. É atemporal, ou como di Castelao, é eterna. Traballemos para que a Penélope do poeta cheirego Díaz Castro deixe de destecer e coas mulleres de Insua veña a tecer e tecer para mudar ese destino de un paso adiante e outro atrás. Somentes para aprender e transmitir, para atrás somentes para aprender e transmitir, estar orgullosos do que somos e camiñar xuntos cara a un progreso sustentável, avanzar na paz e nas felicidades colectivas, desfrutar de Insua e da súa Tasca do Liño, e longa vida á Tasca do Liño de Insua, e longa vida ás mulleres de Insua todas.